Eibar coa ausencia de varios titulares e con dous xuvenís completando a convocatoria, Mon e Rubén. Pero o esforzo puido coa adversidade e ofreceron un gran partido. Adiantáronse os 5 minutos. Carlos, que xogaba de lateral, sacou un centro que rematou Javi Vicente ante a saída en falso do porteiro Irureta. Foi a primeira acción con perigo do encontro e adiantada recompensa o que o Racing aínda estaba por ofrecer. Un gran traballo en defensa e en ataque ante un Eibar que non xustificou a súa boa clasificación. Tras un bo control de Rudi Carlier, Marcos fai un disparo con efecto que marcha fora. Os feroláns chegaban con perigo e só os freaba o árbitro, que foi despedido con asubío xa no descanso. Na segunda parte, dous detalles que poden amosar o desorientado que estaba o Eibar. Primeiro, o porteiro despexa mal e despois o defensa Urcelai semella que o tenta bater. Non se sinalou cesión. Tamén pasou apuros Irureta para despexar este centro de Carlos, o que non chegou Rudi Carlier. Arreciou a chuvia na Malata e con ela os peores momentos do Racing. Dúas faltas en 2 minutos provocaron a expulsión de Garrido, o único defensa central específico dos verdes. Sucedía no minuto 6 e 3 despois o Eibar empataba. Manu García recolle o balón só na área e bate a Reguero. Nun evidente erro da zaga ferrolá, o xogador vasco recibiu só, deulle tempo de controlar coa cabeza e disparar case dende o punto de penalti. En inferioridade numérica, o Racing, lonxe de botarse atrás, empeñouse en buscar os 3 puntos. Nesta ocasión, Carlier non chega de cabeza e Franchi dispara alto. Nova oportunidade co balón que recupera Juan Martínez, aínda que o remate que inventa Carlier non ten premio. Os xogadores do equipo ferrolán acabaron sufrindo cambras produto do esforzo e preto do final chegada perigosa do Eibar, pero ata o seu propio adestrador recoñeceu que o empate xa foi demasiado premio para eles. Había algún tramo que el equipo parece que se ha entonado un poco, pero ni 11 contra 10 hemos estado bien. Hemos logrado el empate en una jugada, pero pienso que no merecíamos mucho más, la verdad. A afección da Malata despediu en pé o seu equipo. O técnico tamén se amosou orgulloso da entrega dos xogadores. Que aquí nadie se coma a nadie, que nadie se olvide de que o Racing é o Racing. E o Racing ten moi bons futbolistas que pouco a pouco van ir recuperando o seu tono, e eu sabía de que o Eibar iba a pasar moi mal aquí como si foi. Tras ser expulsado a semana pasada en Lugo, Luisito tivo que vivir detrás do banco o seu partido de estrea na Malata. Ver vía todo, o que pasa que mira como quedei, porque os futbolistas queiros ou non, se eu son pequeno, se me poño atrás do banquillo, pois xa me ven mal, xa me ven menos, non? O punto soubo a pouco e o Racing segue en descenso, pero o seu xogo reavivou ilusión.